A crise económica e financiera está ponendo en dificultades a esta industria tan importante para nós e para o noso país. Dende a CIGA, temos promovido durante estes últimos anos diversas iniciativas encaminhadas a chamar a atención dos poderes públicos sobre a necesidade de que se impliquen activamente no sector naval. No sector hai unha merma progresiva na carga de traballo e dada a reducción drástica nos encargos actuais, avecíñase un panorama complexo que pode deixar o sector por debaixo da súa capacidade de recuperación e resposta futuras. Somos os traballadores e as traballadoras os que coa mobilización social e coa presión política os que realmente defendemos o sector, porque nos interesa pola cantidade de emprego que xera e pola riqueza que crea. As administracións non os nos están defendendo. O goberno europeo, prohibíndonos a construcción naval civil no caso de Navantia de Fene e negándonos todo tipo de axudas. O goberno español xa fai tempo que nos abandonou, cando reconversión tras reconversión e prohibición tras prohibición e penalizando esta actividade sen axudas e sen melloras fiscais que o fagan competitivo no exterior, abocou o sector ao seu desmantelamento, mentres outros países europeos aplican medidas fiscais e se converten en garantes de futuro logrando novos contratos. As axudas do goberno son para a banca, para as multinacionais da comunicación, para as eléctricas, para as da enerxía, para as do petróleo, para os do automóvil, pero non se acordan do sector naval. O goberno da Xunta só aparece cando hai que sair na foto, pero non ten unha política definida que defenda e desenrole o sector. A lucha continúa, la CIGA, a rúa, a lucha continúa, la CIGA, a rúa, a lucha continúa. Bueno, pues hoxe vimos aquí de facer unha asamblea e unha manifestación de delegados e delegadas do sector naval, seguindo a campaña que xa se iniciou fai algún tempo e que le motivou que se fixeran manifestacións xa nas comarcas de Vigo e de Ferrol, que é donde o sector naval pois ten lóxicamente máis incidencia, e pretendendo pois sobre todo chamar a atención dos poderes públicos e da ciudadanía sobre a perda de emprego que se está dando nun sector básico para a economía, nun sector no que Galicia ten moita man de obra cualificada, ten moita experiencia, ten moito capital investido e, polo tanto, é un sector que podía ser clave na recuperación incluso do emprego fundamentalmente nestas dúas comarcas do país. A carga de traballo nas rías de Vigo e Pontevedra encontrase baixo mínimos. Vemos como no último ano, dun xeito máis acuciado, as empresas auxiliares están nunha situación de mínimos, moitas xa desapareceron e as que quedan, os pronósticos non lle augura nada bo. Teñen unha escasa carga de traballo e, polo tanto, o mantemento das plantillas e a súa viabilidade non garante un futuro certo para o sector, co cal as obriga, en moitos casos, a reconverterse para outros sectores ou, na maioría dos casos, ao peche. O que leva consigo a que o tecido industrial do naval vaya desaparecendo e consigo o emprego que xeraba. Esta situación, neste último ano, coa cantidade de expedientes de regulación de empleo presentados, tanto de suspensión como de extinción, e o que resta de 2011 a 2012, de seguir deste xeito, aínda pode ser moito peor. Na comarca de Ferrol, en Navantia, o traballo de fabricación de bloques remata este ano e o montaxe en grada non pode absorber o contingente de traballadores de aceiros que polo colectivo quedará reducido a menos da metade antes da botadura, momento, lóxicamente, que tamén desaparecerán estes empregos. Polo tanto, reclamamos a construción dun dique flotante que paliaría en parte o problema da caída da actividade nos esteleiros de Ferrol, xa que absorbería a man de obra dos traballadores de aceiros. Entón, aquí o que está a ocorrer
é que por parte tanto da Administración Central como da Autonómica, na Administración Central pois non facendo nada para levantar o veto sobre Astano, e por parte da Administración Autonómica, bueno, pois nunha actitude de total irresponsabilidade e deixación de funcións por parte da Xunta e do señor Feijó, que ante a perda de emprego que se está dando neste sector e o desmantelamento deste sector, non están facendo absolutamente nada. É dicir, son todas boas declaracións, pero non están presentando ningún plan que poda ser creíble e que poda facilitar a recuperación do sector e, polo tanto, do emprego no emprego no mer. Non? A Xunta de Galiza ten que involucrarse, polo tanto, e implicarse na busca de financiamento ou participar directamente no mesmo para a fabricación do dique, xa que falamos de unha inversión que é facilmente amortizable nun período que se pode calcular. Esta inversión non só mantería carenas, sino que permitiría contar con dous grandes diques e ter un fluido de barcos moito máis dinámico. Cada vez que os barcos son maiores e de maiores dimensións, e polo tanto temos que contar con infraestructuras propias que sexan capaces de realizar estes traballos de reparación, e senón é un mercado que tamén volveremos a perder. Polo tanto, o goberno galego non pode permitir que a capacidade de produción dos asteleiros galegos diminúa por debaixo dunha masa crítica, pois como consecuencia, en un futuro moi próximo, non se estaría en condicións de producir buques ou atender as demandas de reparación no noso país. A Consellería de Industria debe liderar, polo tanto, un proxecto común que aglutine a toda a industria auxiliar, marcando estrategias e deseñando campañas de actuación que afortalen o sector. A nosa intención con estas movilizacións é precisamente presionar para que por parte da Xunta pois realmente adote outra postura, que se comprometa realmente como goberno galego na defensa de un sector productivo tan importante para o noso tecido productivo como é o caso do sector naval. E mentras iso non ocurra, pois nos vamos a seguir pois cas movilizacións lógicamente do sector, non? Nos, como clase traballadora, seguimos loitando e reclamando con movilizacións cantas veces sexa necesario conseguir que as nosas xustas reivindicacións sexan atendidas polas administracións, xa que non podemos conseguir o noso país nin imaginar as rías de Vigo e Ferrol sin o sector naval. Moitas gracias.